Vámonos. Pois arrancamos a comer e falar de hoxe, voltamos a bloguear, esta vez sí poderíamos decir que é unha fusión da sección de dúas seccións de Emilio, polo mundo adiante, blogueando polo mundo adiante. Mira que tiña ganas eu desta charla que imos a ter hoxe. En primeiro lugar, Emilio Vila, como estás? Hola, boas tardes. Bueno, o teu cometido que é buscar xente que nos conta a través das redes cousas interesantes, pois, sobre o mundo da gastronomía, onde che levou así? Pois mira, seguindo coa carallada esta das seccións, mira se levamos tempo falando que o chiste que acabas de facer o tenía pensado para decirlo Ah, este. ah, Pois o noso invitado ben pode entrar nas dúas seccións e, bueno, ten un Instagram bastante concurrido, onde sube as preparacións, porque cociñeiro, sube as preparacións que fai nun barco. No Instagram é el Capitán da Arteira e na vida real Daniel Ferreiro. Boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Como estamos? Un placer estar aquí. bueno, Daniel, benvido. É certo que eu levo aí un tempo seguindo... Ademais, mira, lle decía a Emilio outro día, joder, me mandou unha mensaxe aí este rapaz fai tempo, despisteime, non lle contestei, joder, vai pensar que son, non sei, un borde ou algo, cousa que non é certo, creo que queda claro. Bueno. Sí, queda claro, queda claro. No, non hai problema ningún. Eu solo son... Todos andamos moi ocupados, entón ao final sempre é o mismo. Non, pero é verdade que levo unha tempada, Daniel, que estou como un pouco saturado, sabes, das redes, eu que levo además moitos anos metido nesto, aínda o charlaba outro día con Emilio precisamente, non? Estou nunha fase na que estou un pouco canso. E me pasa que a veces verdadeiramente me entran mensaxes e me despisto no momento de contestalos e despois volvo a repasar e digo, ostras, que non escriben. E outro día estábamos falando da sección e eu dixen, ostras, mira que bo momento para falar con este home, non? E ti, Daniel, ti quen ves sendo? A ver, contanos. Pois mira, eu son Daniel Ferreiro, son de Pontecesures, son cociñeiro dun barco atunero. A ver, levo moitos anos cociñando, desde os 20 anos, traballei en terra, no 2012, por circunstancias da vida, en terra estaba un pouco máis floxo o traballo e tal, surxeume a posibilidade de embarcar nun barco, provei, a verdade é que eu estou campañas de 4 e 4, 4 no barco, 4 na casa, entón claro, a hostelería no 2012 non era a de hoxe, entón, claro, vin a luz, dixen, 4 meses de vacacións, isto é unha maravilla. Entón, pois eso, empecé ao mar, moi ben, moi contento, e aquí estou. Antes de afondar un pouco na túa actividade de hoxe en día, non? Antes cando estabas en terra, por onde andiveches? Contanos un pouco. Pois traballei en diferentes sitios, un pouco millores, un pouco peores. Traballei na zona de Santiago bastante, traballei en Tabernas Lizarrán, traballei unha tempada con Toño Vicente, traballei na curtiduría tamén unha tempada, bueno, sin máis, é dicir, daqui para lá un pouco, é dicir, como é a hostelería, non? Se estás nun sitio, se estás noutro, vas experimentando nun sitio, noutro, para ir collendo, eres xoven, queres coller experiencia, queres coller coñecemento, e vas probando os sitios que che gustan. Claro, pero de repente subirse a un barco a cociñar, quero decir, isto, a primeira vez que te subiches, joder, porque isto ten que ser unha experiencia que te cagas, non? Sí, bueno, a ver, meu pai foi cociñeiro de barco toda a vida, é dicir, nós na casa vivímolo dunha forma normal, porque meu pai toda a vida foi cociñeiro dun barco, entón, pero sí, bueno, pasarme de terra a un barco é diferente. Ti imagínate que eu cheguei ali novo, non sabía moi ben como funcionaba aquelo, había que facer pedidos para 4 meses, había que gestionar comida para 4 meses, entón, pois era
preocupante, por dicirlo dunha forma, non? Adapteime ben, gracias a Dios, axudáronme pois os compañeiros, outros cociñeiros de outros barcos, pois sempre che van dicindo, mira, faz así, meu pai me axudou moitísimo, porque claro, tiña máis que mallado toda unha vida ao mar, adapteime moi ben. Teu pai tamén traballaba na cociña, no barco? Ou... Sí, meu pai traballaba na cociña, toda a vida foi cociñeiro de barco, toda a vida. Caramba, esa experiencia sí que xa ten un valor importante para transmitir, eh? Claro, a ver, eu xa fun cos deberes feitos. Eu cando salín da casa, meu pai xa me dixo isto funciona así. É dicir, a ver, teño moito que agradecer a él, aparte que me enseñou moitísimo en cociña, pois eso, cando me metín no mundo do mar, me dixo, mira, o mar non é a terra, isto funciona así, hai unha jerarquía e tal, entón, bueno, pois, fun un pouco xa sobre aviso. Emilio, ti máis eu que somos uns comodóns, non? Que somos moi disfrutóns e moi de comodidade, non? Imagino que verías algúns dos vídeos que ten publicados o compañeiro Daniel, eu non me quero imaginar. Eu lembro que un bo amigo, xa durante a pandemia, cando fixemos o programa a través de Facebook Live, traballaba nun barco tamén, pero neste caso era un barco de pasaxeros de pasaxe de illa en illa no Reino Unido, etcétera, non? Que imagino que era un concepto máis tranquilo, foi unha experiencia máis moi bonita tamén poder contalo, non? Pero de repente, a ver, eu vou poñer un exemplo, non? De repente un ve un dos vídeos de Capitán Tarteras e empeza a ver tarteras amarradas a non sei onde. Claro, entón, cando un ve esa imaxe, xa se pode imaginar o que pode pasar aí dentro para ter as tarteras amarradas. Eso é, vamos, a leche. A ver, eso nun barco é o pan de cada día, é dicir, as cociñas están preparadas para eso, levan unhas barandillas e tal, e uns travesaños, pero claro, por seguridade, ti que eu xa levo uns cuantos anos e xa me pasou algunha que outra, entón ti trincas a unha barandilla que hai abaixo, trincas cun chicote, trincas a tarteira, porque así estás máis seguro, é dicir, ti non podes estar pendente de todas as tarteiras á vez. E bueno, eso é, a ver, o pan de cada día. Hai épocas, eu ando no Índico, entonces hai épocas de moita calma, porque son 6 meses máis ou menos, 6, 7 meses de calmas totales, depois son 5 ou 6 meses de monzón. A época do monzón é dura, é dicir, hai moito vento, os barcos teñen moita roladura e móvese. O noso barco é un barco moi grande, porque é un barco de 110 metros ou un pouco máis, por 16 de ancho, é dicir, pero ten ese balance zorro de que cae pa un lado, cando volve, diste, ala, vai todo. É dicir, tens que ter todo ben trincado. Claro, eu non sei como será o Índico, non? Eu, que está moi de moda ahora precisamente en Instagram, que se publiquen moitos vídeos do mar, dos grandes barcos no mar, que se che poñen os huevos de corbata, con perdón, cando ves esas cousas. En época de monzón a cousa tranquila non pode ser, non? Non é tranquila, aparte... Claro, a ver, en época de monzón non é tranquila e ti estás traballando, é dicir, estás largando unha rede, estás tal, entón, claro, é un pouco complicado. Por eso, o de estar trincado, pois a cociña está preparada, os fornos levan todos un pasador, as alacenas e todo levan o seu pestillo, todo está preparado, as gamuzas están preparadas cos seus travesaños, tens que ter todo moi ben estivado, tens que preocupar desos detalles porque non é como terra, que pode chegar bueno, poño aquí, xa ordenarei mañán, non. Aquí, polo aquí, xa ordenarei mañán, sales para o mar, colles mal tempo, e cando vas a ordenar non hai nada. Non hai nada que ordenar. Non hai nada que ordenar. Hai algún momento non que non se poida cociñar? Por donde ando eu, non. É moi difícil. Eu nunca o collín, é dicir, eu ando no trópico porque pesco atún, e no trópico cos barcos que nos movemos, que son barcos moi grandes, é moi raro que non poidas cociñar. Sei que noutras artes de pesca nos andamos ao cerco, sei que no arrastre e tal, no gran sol e así, sí que poden ter días de non poder cociñar. Nós gracias que non, a ver, é un pouco... É mal tempo, pero lévase. A ver, tes problema que se non trincas, estás sin comida, vai todo ao chan, eso está claro. Eso vai todo ao chan. Oye, Dani, como foi a túa primeira semana na profesión na alta mar? Lembro-a con moitos nervios, a verdad. Lembro-a con moitos nervios porque
eu viña de terra de ter un sistema, non? Que diste, bueno, ven, tes todo preparado, as mise en place, tal, está todo preparado, a xente ven e espera pola comida, non? É dicir, ti vas ao restaurante, bueno, isto vai tardar un pouco, tal. Ali, claro, estamos traballando, ás 11 da mañán nos comemos ás 11 da mañán. Entón, ás 11 da mañán toca o pito, a xente ven e quere comer, non quere esperar, quere comer porque se non hai largada vai dormir a siesta. Entón, hai que comer rápido. Entón, ti tens que ter todo preparado. Entón, claro, eu era novo e dicía, está todo listo, tal. E dicía, eu teño un camarero e un axudante de cociña e, claro, eles vían que eu andaba, eu andaba estresado. É dicir, joder, era, a ver, foi relativamente para min facer de comer, non? Porque ao final era facer de comer para 40 personas, 41 personas, relativamente fácil, era fácil, pero o momento de ter todo listo, claro, tes aquela preocupación de decir, está listo, está decía, que está, ou non está, ou ta... os tíos dicían, no, tranquilo, está todo bien, tranquilo, axudaronme moito, decir, naquela época os meus axudantes de cociña axudaronme moito. Non, digo eu porque dende logo, o sea, podes ter todos os consellos que podas ter, podes ter a túa experiencia fora do barco, pero poñerse por primeira vez a primeira semana a fronte dunha cociña nun barco, ten que ser, insisto, toda unha aventura, porque... Sí, foi toda unha aventura. E tuve suerte porque xa tiña a provisión feita. Eu acórdome que a primeira campaña que din fixen provisión despois de 3 meses de estar no barco. Xa estaba rodado, sabes? Xa sabía o que tiña que pedir, xa sabía o que había gastado. Acórdome que chamara a casa a meu pai, tal, a ver, papá, isto como vai, o da fariña, porque nós facemos pan todos os días. Claro, era algo que eu non estaba acostumbrado, os kilos de fariña que se gastan, se che estropea, tens que ter unha previsión, non, de que se pode estropear algo, entón sempre pides un pouco máis, tens que deixar o teu relevo. Entón, sí, acórdome que foi con moitos nervios. A primeira campaña que din foi unha campaña estresante, por dicir así. Como preparas o pedido para 4 meses nun barco? Porque en eses 4 meses facedes paradas en algún porto? Sí, a ver, nós facemos un pedido xeral de produtos congelados e produtos envasados, é dicir, laterío, legumbres, todo isto, pastas, arroces, todo isto, faise un pedido a España cada 4 meses. E logo, cando nós cada 30 días, 28, 40, entre 28 e 48 días vamos a porto a descargar e a facer provisión fresca, que metemos verduras, metemos fruta, bueno, pues todo eso, algo que se che pode acabar, algún peixe da zona, é dicir, nós ahora, por exemplo, eu no Índico ando en Seychelles, hai moito mero, e metemos mero, non? Ali métese mero, a parte do peixe todo que ven de España, pois metemos mero ali. Entón, pois eso, a provisión é ti tes un listado de cousas, non? Ao final temos un listado de cousas e vas vendo, non? O que gastas. Que pasa? Que non só é para ti, tamén é para o outro relevo, é dicir, porque a provisión usámola eu e outro cociñeiro. Claro. Sabes? Porque eu teño que deixarlle outro cociñeiro. Entón, claro, tens que pensar un pouco tamén como cociñas ti e como cociña o teu compañeiro. Entón, pois, cos anos vas aprendendo, é dicir, xa vas conocendo a outra xente, tal, vas sabendo un pouco como é. O sea, eso que tens que facer é repasalo moito, porque se che olvida unha cousa primordial, eso é un follón, sabes? Aquí olvidas che pedir aceite, é un follón, porque ainda que o queiras comprar en terra, posiblemente non encontres, sabes? Porque Seychelles é un sitio super turístico, donde hai moito hotel, donde todo ven en barco, e donde casi todo se compra baixo pedido. Entón, claro, é moi difícil ti repoñer aceite. Terías que empezar a pedirlle a outros barcos, tal. Entón, claro, ao final repasamos moito, miramos bastante con lupa, é dicir. Claro. Non, é que non ten que ser nada fácil, non? Ten que facer unha previsión para tanto Sí, a ver, tempo. claro, cos anos ao final pois vai todo rodado. Eu agora levo 12 anos prácticamente e vai rodado, porque ao final vai variando moi pouco, pois vamos dicindo este peixe non vale porque ven conxelado de España, non nos gusta, vamos a cambiar entre todos os cociñeiros da empresa, pois vaslle mandando, non? Entón van modificando o que son os pedidos e ti vas facendo tamén outros pedidos, non? Pero, bueno, ben, ao final ben. En a mala un sashimi de atún, xa que estamos, pois... Sí, no, atún, claro, atún non pode faltar, eso non se compra, eso pescámolo. Máis fresco que eso, imposible. Imposible. Eso avisas un compañero, oye, píllame un atún que imos a facer hoxe. Sí, eso é así, a ver, o Cho, o axudante de cociña,
faz a largada, están embarcando o peixe, dille, vai ali a cubierta e trae 2 aletas amarillas, ras, ou 2 patudos ou 2 tal. Límpialos, abres, faz lomo, ras, a mellor conxelas 1 ou 2 porque se o faz á plancha por culpa do anisaki e tal, ou se queres facer eso, un sashimi ou algo máis crudiño, e o resto xa o vas facendo, é dicir, xa, eso é ao día, levamos Oye, o día. Hai outros peixes claro, que veñen na rede, é dicir, ben dorado, que é o magi-magi, ven moitísimo, ese é un peixe moi rico e tamén, eso ven todo para a cociña. Usámoslo na cociña. así de aquí, que aproveitadiños son, daste conta, Emilio, isto así Sí, da vida. é que non che queda outra tamén, hai Claro. que ser aproveitado, nun barco tens que aproveitar todo. Oye, Eh, diste que non estás no Mar do Norte nin todo isto, pero No. houbo algunha noite que fose especialmente complicada das que che tocou a ti que lembres un pouco dura no barco? Sí, a ver, hai moitas, a ver, ao final cóllete o monzón ou te colle a cola dun tifón ou tal, ti escapas do mal tempo, non? Como é lógico, os capitáns e os patróns escapan do mal tempo, nadie quere estar no mal tempo, pero bueno, a veces, pois, ti estás á deriva porque o barco de noite para hasta o día seguinte e ao mellor, pois, levántase mal tempo ou vento, cóllete de costado e, bueno, meneaste na cama que é unha maravilla. Que pasa? Que a todos se acostumbra un. Ten que haber moi mal tempo para que eu me desperte. Entendes? Ao final, como eu os demais, ten que haber moi mal tempo. Xa che digo, na zona na que nos andamos, neso somos privilexiados, a xente que anda ao atún, no trópico, e tampouco hai esas tormentas que se ven no Gran Sol ou no Mar do Norte ou o Bacalao, sabes? En Canadá ou por aí. Bueno, está claro que os que xades de mal dormir igual é mala profesión de subirse nun barco. Sí, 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 aparte dos ruidos que hai, é dicir, nun Claro, barco sempre hai ruido, mi madriña Eso, querida. ou se levanta o de guardia, ou o que está de guardia no puente, ou aquí no Índico os vigilantes que andan todo o día, toda a noite vigilando por culpa da piratería, entón ao final sempre hai ruido. Se eres de mal dormir, non te recomendo que vayas por un barco. Claro. Bueno, imos a seguir falando contigo, Daniel, imos agora Uh facer -huh. un momentiño unha pausa no programa de radio, precisamente, porque Uh vamos -huh. a dar paso á publicidade, pero estamos falando co Capitán Tarteras, que o podedes buscar en Instagram, e ides a pasar un bo rato vendo as súas aventuras que conta a través das redes, con Daniel Ferreiro, ao fin o cabo, que quen está detrás dese Instagram do Capitán Tarteras, cociña en alta mar, nada máis e nada menos, pero non cociña de cruceiro, non, cociña de día a día nun atunero que está aí bregando todos os días. Seguimos falando enseguida con el aquí e con Emilio Vila, o noso compañeiro, en Comer e Falar. No vídeo seguimos falando, porque a xente que está vendo o Sí, vídeo nos vai a seguir vendo aquí, xa saben que esta é é a mini trampa que facemos, a mini trampa. pero pero seguimos, pouco se de fala, acordo? Voltamos Sí. outra vez. Dalle. Estamos de volta no Comer e Falar en Si Radio de Galicia. Hoxe falando de alta mar, hoxe falando de unha cociña distinta. Ao final é algo que nos gusta moito aquí no Comer e Falar, non? O sea, poderíamos estar falando de centos de miles de restaurantes de alta cociña, de gran tal, que os hai, por suposto, pero nos gusta falar da cociña máis real, non? Máis viva, máis de día a día, de aventuras e historias de persoas maravillosas que imos atopando polo camiño, como é o caso que nos trouxe hoxe Emilio Vila nesta sección, a Daniel Ferreiro, que está embarcado, agora non, agora está na etapa de descanso en terra, o Capitán Tartera. Estábamos falando, fixeches un comentario que quería preguntarche, porque nesas zonas nas que navegades vos no Índico, o tema da piratería sigue estando moito o día, non? A ver, sí, bueno, está o día. Ahora parece que despuntou un pouquiño máis outra vez, pero está bastante tranquilo. A ver, nós levamos seguridade privada a bordo, bueno, pues non ves ese peligro, pero sí que o hai. É dicir, ao final tamén te acostumbras, nós, por exemplo, polas noites o barco está completamente cerrado, que é a habilitación, e os vigilantes andan por fora facendo ronda. É dicir, é algo que xa é normal para nós, sabes? Pero sí, sí que hai piratería, e ora parece ser que, bueno, que empezou un pouquiño máis outra vez co conflito que hai aí bueno, como se chama? En Palestina e tal, que sí, que parece que empezou un pouco máis. A nós non nos afecta porque estamos un pouquiño máis abaixo, pero sí que parece que empezan a desplazarse outra vez. Pero bueno, esperemos que non sea nada outra vez. Bueno, como é o teu día a día no barco, Dani? Contanos un pouco como comeza o teu día, como faz toda a xornada
Pois, Que é o que che toca facer? o meu día é un día a día bastante, a ver, ameno, porque eu levántome ás 4:30 da mañán e fago o pan. Mira, Sí, no, o a primeiro, ver, un tipo que di, eu relaxado, empezo as jornadas 4:30 da mañán, co que me sí, costa a min ás 6:30 levantarme. claro, pero Levanteime bueno, hoxe ás 5, eu. aí está, mira, aí está, ás 5, mira. No, pero hai que entendelo. Eu estou nun barco, non estou en terra. É dicir, eu estou nun barco, levanto ás 4:30 da mañán, o traballo quédame cerca, porque levanto o meu Sí, camarote, salgo e xa caio na cociña. Entón, o primeiro que fago é amasar, non? Temos unha amasadora, boto a fariña, boto a levadura, tal, e amaso para facer o pan, empezo a facer o que é a comida, preparar o desayuno tal, ás 5:30 damos o desayuno, que se normalmente pois eso componse de leite, galletas, café, e despois mantequillas, mermeladas, bueno, típico, un desayuno que elaboramos os da cociña, normalmente pois ou galletas, ou croissants, ou napolitanas, ou bolos de leite ou tal, o que haxa, é dicir, sí. vas rotando un pouco o que che apetezca. Bueno, ás 5:30 empezas a levantar a xente e tal, se sempre ven alguén pola cociña botas unha parrafada, ven por ali, home, que, buenos días, tal, como vai o día, parece que hoxe está calmo, xa empeza a abrir o día, a ver se largamos, tal, veña, botas unha parrafadiña, un par de cafés, e empezas xa co que é o bocadillo quente, porque ás 8 da mañán, entre as 8:30, temos un bocadillo quente, que normalmente é sándwich, revueltos de huevos, salchichas, algo así, non? Logo, pois xa estás preparando o que é a comida, que se compón de 3 platos a mediodía, son sempre un potaxe ou unha pasta de primeiro, e despois un peixe, pois en salsa ou á plancha ou frito, rebozado, como sea, e unha carne, igual, que pode ser un guiso, unha carne á plancha ou tal, e fruta. É dicir, a mediodía solemos dar fruta, porque, bueno, pois nos parece importante que a xente no barco, botamos moito tempo no barco, que coma fruta, entón damos unha fruta. Normalmente, se non hai largada, se non estás traballando e tal, a comida é ás 11 da mañán, entonces ás 11:30 ou así, xa che digo, a xente come rápido porque quere ir dormir a siesta, Claro. bueno, pois botan unha parrafadiña ali e tal, van dormir a siesta e eu tamén me vou a dormir a siesta. É dicir, bueno, eu no meu caso non durmo siesta, pero bueno, vou facer deporte. Outro podría dormir siesta. Entón, fago deporte, estou por ali un pouco tal, sobre as 4 da tarde ou así, 3:30, pois baixo outra vez para empezar a preparar a cena. Entón xa te pos a preparar a cena, ás 4 hai un bocadillo que pois é fiambre, todo isto, eso xa se encarga o camarero ou o cho, dependendo quen este de guardia, porque queda un de guardia, yo pon nas mesas, tal, prepara as cousas, rellena a auga, pois todo, non, o que hai que facer, empezamos a preparar a cena, e ás 7 damos de cenar. A cena sempre se compón tamén pois dunha sopa, porque é típico no mar, sobre todo no atún é típico ter unha sopa, estás a 48 grados, pero, bueno, a Pero hai que ter sopa unha hai que sopa, facela, claro. é dicir, a xente come, é Pero dicir, eso é lle como o gusta. caldo aquí, o caldo tómalo calquer día do Sí, ano. sí, sí, por eso mismo, no, ali tamén o fago, nos levamos galegos a bordo, que, cando faz un cocido? Hai que facer cocido, Sí. veña, ese día reventas, comes cocido e depois a ver quen traballa. Entón, pois eso, faz unha sopa, logo dase unha verdura, ben, pois se hai ensalada, pois faz ensalada mixta ou tal, e se non, pois verdura, faz unha verdura, faz pois coliflor gratinado ou que sexa. E pois outra vez, un peixe, de algún tipo de forma, unha carne tamén, e un postre elaborado menos 2 días á semana, no meu caso, isto é particular meu, que eu teño así esquematizado, que dou un día, para ser exactos, dou o miércoles dou yogur, e o sábado dou helado. E despois, o resto da semana, facemos postre. Facemos un postre. Pois un día faz tarta, outro día faz que sei, natillas, arroz con leite, teño que facelo todas as semanas, arroz con leite porque a xente no barco no que traballo eu é loca polo arroz con leite, e se non faz arroz con leite, andan de morros. Entonces, Claro. un día á semana hai arroz con leite. Nada, eso, ás 7 dou a cea, entre as 7:30 ou as 8, pois xa estou listo. É dicir, recollemos a cociña, tal, e estamos listos xa. Hasta o día seguinte. E a dormir. A dormir, claro, va. Es un capitulito, falas un pouco cos compañeiros por ali e tal, e xa te vas para o camarote e descansas. Hai algún día da semana na que haxa un menú especial? Sí, nós temos menú especial o domingo á domingo. noite. Como O é? domingo á noite, pois mira, o domingo á noite facemos
canapés, pois faz langostinos á plancha ou faz pois, un mero ou eu que sei. Vamos a falar así, pa os europeos, pa os africanos, porque levamos moitos africanos, os africanos, a noso estilo de picoteo que nós lle chamamos, non? Porque o domingo faise un estilo de picoteo, pois unhas tortillas, unha empanadilla, ensaladilla, tal, faise así un variao, e pois un solomillo. A eles, ese tipo de comida non lles... A ver, a comen e si non lles faz outra cousa, moi contentos e non protestan ni nada, pero eles gustalle a súa comida típica. Entonces, eu cos anos aprendín a facer algunha das comidas que eles fan. Entonces, normalmente os domingos se lle fai ou cordero en salsa picante, en unha salsa de cacahuete que é unha salsa picante, ou peixe en salsa mandinga ou arroz senegalés. A escoller, normalmente escollen eles, porque se hai peixe que eles lle gusta, o normal é que che digan haznos pescado, eles recollen o peixe, non? Sobre todo se hai un pez negro que chaman, que é un pez así redondo moi parecido ao rodaballo, que está moi rico, ese peixe a eles gustalle moitísimo. Entón, se na rede ven moito peixe dese, o que fan é recollelo, límpiano e vanmo traendo, non? E van, isto para o domingo, tal, el domingo nos haces tal, entende? Entón, teñen mo limpio ali e eu o domingo, pois preparo eso. Eso é o que facemos o domingo. Importante o das nacionalidades, que decir... Sí, claro, hai religións, é dicir, temos... De onde é a xente que está no barco, que religións teñen, tes que separar todo eso, non? Sí, claro, nós, por exemplo, temos musulmáns e cristianos, o musulmán ten o hándicap de que non come cerdo, non toma nada que leve alcohol, é dicir, tú a súa comida non lle podes botar un chorro de viño, entonces, claro, tes que separar esas cousas. Si faz cerdo, pois o cerdo só o van comer os cristianos, aí eles tens que facer ternera, polo, pavo ou cordero, é dicir, tes que variar, non? Eso, polo resto todo normal, é dicir, tampouco son moi... Son xente que se adapta moi ben, adaptase ben. Despois tes o hándicap que se toca o Ramadán, eso sí, a min un ano sí, un ano non toca che Ramadán, entonces o que soemos facer os cociñeiros é prepararlle, eles non comen hasta que sexa de noite, non? Entonces cenan e desayunan, porque non abreu o día aínda, levántanse antes das 5:30, ás 4 normalmente están sentados no comedor para desayunar. Que pasa? Que a esa hora en vez de desayunar, comen. Entón, tío, que faz é, á noite, faz unha comida para eles. Entón, eles á mañán, ou eu xa, normalmente, ao mellor, algún deles, ou no meu caso, o cho que teño é musulmán, entón xa se levanta el, quenta esa comida e cómena á mañán. É dicir, é así un pouco a peculiaridade que tes por ter outras religións. Bueno, e como se che ocorreu contar isto todo a través das redes? Por que? Isto foi unha historia entre tres personaxes que estamos no barco, o xefe de máquinas, Paco e máis José, o caldereta. Isto todo empezou porque un día eu iba cun texto dunha tarteira na man polo pasillo do barco, o caldereta Xosé viña de frente e dime, joder, pareces o Capitán América, e dime, no, eres o Capitán Tarteras. E dixo yo, bueno, xa está. E despois un día así falando, a ver si colga, fai un Instagram e tal. Fai un Instagram e colga os platos e tal, e si chegamos a 1000 reproduccións somos os reyes do Índico e tal, xa podemos arrasar o barco e o mellor barco do Índico, tal, un pouco de cachondeo así tal. Empezou a ter un pouco de repercusión e convirteuse nesto, é dicir, se nos foi así un pouquiño das mans, por dicilo de alguna forma. Bueno, pois así foi como empezou, basicamente. E agora, lembra que agora va a ser un influencer e xa va a ser esclavo das redes, como non publica o barco, van chamar na chepa, bueno, sí, a verdade é que isto é bastante esclavo, a min esa xente que di no, es que estos son influencers y tal, no trabajan. No, cuidado, esto é bastante esclavo. Isto é bastante esclavo. Eu supoño que esa xente terá alguén por detrás que lle mova redes sociales, porque isto é bastante esclavo, é verdade. Sí, no, a ver, a min son unha persona que me gusta cociñar moitísimo, eu amo o meu traballo. A min non me importa cociñar, bueno, pois tamén me entreteño. No barco, por supuesto, é un entretenimiento cojonudo, porque tes horas libres e tal, e dis, tío, joder, ahora invirtuas nesto,
E aquí en terra, pois, bueno, pois dedícalle un pouco menos de tempo, estou publicando recetas que no barco non me daba tempo, bueno, pois, ben, ten unha boa aceptación, a verdade é que estou moi contento, Estou moi contento e moi agradecido a xente que me sigue, me manda mensaxes de ánimo, de decir, joder, que trabajo máis bueno, que se ve que la gente, sabes, que envidia estar en ese barco, tal. Outra xente de que ando ao mar, outros cociñeiros que andan ao mar me mandaron mensaxes, pois cociñeiros de nombre tamén me mandaron mensaxes, é dicir, pois, oye, ao final é un reconocimiento que ao final é un orgullo, non? É dicir, estou moi contento, Está ben, ademais, abrir unha perspectiva dentro de tanto influencer que hai, non? De que Sí, a cociña vai máis alá que dunha estrela e dunha esferificación e dunha sí, estufa. A para min, cociña está aí tamén, non? sí, e a parte, a cociña do día a día é a cociña como sae, porque eu, é dicir, eu non preparo nada, eu fago unha tarteira de comida para 41 personas e saco unha porción, e saco unha foto e a colgo. Eso é a realidade, é dicir, non ando con lo voy a poner bonito, inteligencia artificial para que me salga el plato, no, ao final, home, prepáralo un pouco, tal, non vas a tirar ali de calquera maneira, pero ao final tampouco nas bandexas que vai para a mesa o tiras de calquera maneira, é dicir, o colocas, o preparas para que a xente coma este a gusto, non? Que é o traballo que tamén me gusta que se vexa un pouco o traballo que fan os cociñeiros no mar, porque, a ver, meu pai anduvo toda a vida ao mar, é un gran cociñeiro, a mí enseñoume moitísimo das cousas que sei, me daba rabia eso de que eu, por exemplo, traballaba en terra, claro, e me decían, joder, hostia, trabajas en tierra, tal, eres un cocinero no sé qué, tal, boa, bien. Eu dicía, joder, meu pai é tan bo cociñeiro como a min ou millor, entendes? Pero polo simple feito de que traballa nun barco non ten esa visibilidade, é dicir, non tiña esa visibilidade. É algo que tamén me animou a publicalo por decir, joder, nos barcos hai grandísimos cociñeiros que se preocupan de 41 personas cas súas rarezas, porque ao final somos unha familia, ti ejerces un pouco de nai que fai de comer, se preocupan das rarezas que teñen cada un, un pouco nos preocupamos, porque ao final ti vas controlando a xente, diste, aquel pois quere a carne máis feita, ou aquel non lle gustan as patacas fritas, pois vamoslle poñer un pouco arroz en blanco, ou sabes, vas facendo un pouco o xogo. Joder, me daba rabia que a xente que eu, por exemplo, cando empecé a traballar no mar, amigos que tiña que traballaban en terra me decían, joder, estás tirando a túa carreira como cociñeiro, sabes? Porque iba a cociñar nun barco. Si, joder, pues, é o que estou escollendo, bueno, me foi genial, eu estou super contento, moi agradecido de traballar nun barco e de como me tratan os meus compañeiros por ser o cociñeiro, Ao final son moi agradecidos, che din, te animan, se tes calquer problema te axudan ao momento, estou moi contento. É dicir, como a min hai moitos cociñeiros que son invisibles para a xente que agora parece o que diste, non? Que só hai grandes chefs, que se os hai é maravilloso, me encanta, é dicir, e despois cociña de postín, porque eu vexo moita cociña de postín tamén, eu sigo moitas redes sociales e vexo moita cociña de postín, que é moi bonito, pero despois temos que botarlle a boca, e hai que botarlle a boca, entén? Sei, me ten pasado de decir, vamos a tal sitio, sí, vou a tal sitio, pero moi bonito, pero eu quero comer, que eu veño aquí a comer, entendes? Un pouco... Estamos falando con Daniel Ferreiro, capitán Tarteiras, aquí no Comer e Falar estamos falando da cociña a bordo dun barco. Querías preguntar algo, Emilio, se non me equivoco, non? Non, iba a preguntar antes cando parades en terra tamén comedes no barco ou saídes a comer por aí, tes collido algunha influencia de onde paras? Sí, comemos sempre a bordo, porque nós que cando chegamos a terra o barco está descargando, nós seguimos traballando, os 4 meses que estamos no barco traballamos, comemos a bordo, home, ao mellor vas cenar afora, ás noites, pois, xuntaste 2 ou 3, pois vas comer afora simplemente por sair do barco, non? Pois tomas unha cerveza, tal, e charlas. E sí colles influencia das zonas onde paras e da xente que tes a bordo, porque teño moitas nacionalidades a bordo, agora tiña filipinos, tiña xente de Costa de Marfil e xente de Senegal. É dicir, ao final todo eso te vai marcando, porque eles che van traendo produtos que eles usan e que queren que lle botes ás súas comidas. E resulta que esos produtos pues, a veces son xeniales, porque teñen uns picantes e uns saborizantes naturales
que son increíbles, que ti lle dis, ostra, pero que isto ten un sabor increíble, e yo botas a outro tipo de comidas que fas ti habitualmente, e dis, hostia, que rico, teñen un colorante que é unha raíz que é moito mellor que o colorante que levamos en polvo, é dicir, e aparte dalle sabor, e iso traeno eles, sabes? E, ao Sí, final sí. todo eso ti valo metendo na túa cociña do día a día. Canto tempo tedes para parar? Cando facedes paradas en Porto, E cantos días parades? normalmente entre 5 e 8 días, como moito, o normal son 7 días, é unha semana. Bueno, 6, 7 non días. aínda tes tempo como que di, entre comillas, de facer algo de turismo, non? Sí que se fai turismo. Por exemplo, claro, en terra comes ás 12, eu ás 12:30 estou listo, hasta as 4:30 teño ese tempo libre. Eu, por exemplo, en Seychelles, gustame o deporte, suelo salir a correr, ir hasta a playa, nadar un pouco, tal, volvo a vir correndo para o barco, sí que faz turismo, Sí que conoces un pouco os sitios, depende un pouco de onde estés. Eu tamén naveguei no Pacífico, ibas a Ecuador, xa era máis peligroso salir, xa é diferente, depende un pouco o sitio onde estés. Pero sí, aquí donde estamos no Índico é como se estuveses en Europa, é dicir, sales e ao final estás en todos os lados. O sea que estabas dicindo, ahora estás no Índico, pero tocouche estar no Pacífico, de que Sí, outros sitios estiveches? eu naveguei no Pacífico primeiro, logo estuve no Índico, fun po Atlántico e agora volvín po Índico. Eu naveguei nos 3 océanos estos. E no Atlántico en que zona? No Atlántico estás na zona, puertos bases son ou Dakar ou Abiyán. Vale. Que tamén, aí tamén podes ir, a ver, é bastante tranquilo. Non é como onde estamos agora, pero, bueno, tamén podes ir. Teño saído a correr sin problema tamén. Ecuador era o máis... Complicado, sí. Sí, a ver, tampouco é complicado, pero había máis riesgo, hai moito secuestro express. Agora, por exemplo, xa está máis complicado. Teño compañeiros que seguen navegando no Pacífico, está un pouco máis complicado salir. Pero, bueno, tamén teño salido, Bueno, como é o de estar 4 meses fora, 4 meses aquí? Cando estás aquí moito tempo, botas en falta estar ali, cando estás ali botas moito en falta estar aquí, como é, No, mira, como é eso? cando estou aquí non boto en falta estar ali. As cousas Vale. como son, non te vou engañar, non te vou engañar. Cando estou na casa son feliz, non boto de menos para nada o barco. Cando estás no barco, pois sí, a ver, cando estás no barco, que pensas é iso, que cando ves para aquí son 4 meses, non? Entón, pois vas descontando días. Non o levo mal, as cousas como son, porque teño uns compañeiros que, bueno, nos levamos moi ben, é o que che digo, somos unha pequena familia ou unha gran familia de 41, pois nos animamos uns aos outros. Hoxe teño un día malo, mañan telo ti, hoxe douche ánimos eu a ti e mañan darmos ti a min. Non? A veces estamos os dous, pois choramos un pouco no ombro un do outro, Claro. hasta o día seguinte. Pero ben, no, lévase ben. A ver, non é fácil estar fora porque te perdes cousas. Por exemplo, este ano tocou unha Navidad no barco, entonces pois son días que pois extrañas a teus pais, extrañas a teus irmáns, a muller, a teus cuñados, tal, diste as comidas familiares, diste, bueno, po ano xa estarei, non? Bueno, pois valo levando, vaise levando. Tes nenos? Non teño nenos, eu non. Bueno, no, Eu non, para min é unha virtude, non ter claro. nenos, porque teño compañeiros que teñen nenos e sí que nesas fechas ou cando están de cumpleanos ou se os nenos están de vacacións e eles están ali, bueno, pois teño confianza con algúns e falas por videochamada cos nenos e tal, e os nenos, cando ves, cando tal, pois sí, noto que eles están máis. Eu nese aspecto non teño fillos, entón, bueno, boto de menos a muller, o can que teño, bueno, pero bueno. Que xa é importante, cuidado. Que xa é moi importante, cuidado, que, E a túa bueno, ao muller que non final... estaba infravalorando No, valor, para nada, ni moito pero menos, bueno, supoño que a xente que ten fillos, pois o leva diferente, polo que din é máis duro, non? Sobre todo cando son pequenos, bueno, pois que cando xa son adolescentes, ao final os rapaces tamén pasan un pouco de ti, entón, pois xa tal, pero... Cuidado, non sei se fillos tes ou non, pero non sei se sobriños ou algo, porque sabes Sí, que... sobriños teño. Síguenche en Instagram e todo eso? Sí, síguenme, apóyanme totalmente, Ao principio, cando empecé co tema, hubo certas risas e tal, pero bueno, ahora parece que din, isto vai arriba, Caramba. isto vai arriba. Ahora van a Sí. empezar a decir, meu tío é que é un influencer, que... Sí, ahora xa Cuidado. son... Bueno, oye, que sabes das patifas e dos baleiros?
Home, pois mira, as patifas e os baleiros son típicos de aquí de Pontecesures, é dicir, as patifas eran a xente que vendía, as mulleres que vendían o peixe aquí en Pontecesures, que é unha tradición importante, iban cas súas cestas na cabeza. Eu acórdome de pequeno, teño 44 anos e acórdome de ver as patifas baixando desde Porto, que é prácticamente a aldea, o barrio onde viven en Pontecesures, cas cestas de mimbre na cabeza, baixando para a Praza de Abastos. É dicir, sí. Os baleiros son os pescadores de Pontecesures por excelencia. É dicir, andan a Lamprea, andan ao Choco, andan a Anguila, son, a ver, os mariñeiros do povo. É dicir, teño amigos que son baleiros, que son mariñeiros, de feito, onte estuve no muelle ali sacándolle unhas fotos e tal, porque, bueno, pues, a mí me gusta moito a Lamprea, a meu pai lle gusta moito a Lamprea, a meu sogro lle gusta moito a Lamprea, vamos facer unha Lamprea, como non pode ser de outra forma, sendo de Pontecesures, hai que facer Lamprea. Vouche dicir unha cousa, sorte tes, porque creo que moita non hai, non? Non hai moita, pero bueno, unha penso que vou a conseguir. Entre Hombre, teño algún que outro amigo un que sempre sei ten que me vai contactos. agarrar. Un ten contactos e creo que unha ou dúas as vou a conseguir. Entón estuve sacando unhas fotos para despois pois, facer a receta, que me fai ilusión, que se vexa como se pesca a lamprea. O traballo que dá pescar a lamprea, que ao final é un traballo de carajo, porque tiran a nasa, teñen que levantala a man, unha jamela, tal. A ver, é un traballo. Ayer, por exemplo, había dous que se enrolaron as nasas un ao outro, tiñan un lío ali de 3 pares de cojones. Non, eu o decía, porque estamos facendo esta entrevista e a vindeira fin de semana celebras a festa da Lamprea en Pontecesures. Sí. Eu teño ademais a sorte de presentar un pequeno evento que se vai facer na Praza de Abastos, precisamente falando da historia da Lamprea, das patifas, dos baleiros, de toda esa historia que implica en Pontecesures, que é unha historia importantísima que eu Sí, sí. estou redescubrindo enormemente. Eu imagino que ti, como persoa do lugar, saberás desa importancia que ten, non? Sí, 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 sí. A ver, son importantes e son moi representativos do pobo. Porque eu xa te digo, eu teño 44 anos e me acordo das patifas. Hoxe en día sigue habendo pescas na plaza, pero xa non veñen ca cesta. Pero eu acórdome de ver a xente baixar de Porto ca cesta na cabeza. E vir polas aldeas. Eu non vivo no centro do pobo, meus pais viven nunha aldea, e vir polas aldeas, e vir os coches pitando polas aldeas dos baleiros, pois co choco, ca anguila, bueno, a anguila en Cesures non había moito, pero cando iban aos lombos de Ulla a coller como se chama, home? O berberecho, estas cousas todas. Ajá. Bueno, é que xa de cantas cousas estamos falando co Capitán Sí. Banderas, e vamos a falar simplemente do viaxe do traballo en alta mar, pero que hai moito que contar. Unha pregunta antes de rematar, Dani. Na túa cabeza, es un tío novo, 44 anos, está en mente continuar moito tempo con isto? Tes en mente no futuro voltar á terra e facer algo distinto? Que pasa pola túa cabeza agora mesmo? Agora mesmo, a ver, eu estou moi contento onde estou, no traballo que estou, podo dicir que feliz co traballo que teño e vivo ben, e non penso vir a traballar a terra. Ahora mismo, a día de hoxe, non cerro as portas a nada, porque, como sabedes, no mar xubilámonos temprano, Claro. eu penso xubilarme aos 57 se non cambia nada. Pois, bueno, nunca digo desta auga non beberei, pero a día de hoxe non teño pensado volver a terra, non. No. No. O ten claro, Emilio? Sí, Sí. eso é o mellor. Cousas claras. Bueno, Sí. eu quero deixar un reto enriba da mesa, vale, Dani? Porque eu creo Sí. que pode ser chulo e divertido que voltemos a ter unha charla. Agora mismo, canto che queda para voltar a estar en mar? Pois ahora mismo quédanme 3 meses. 3 En meses. xuño embarco, en xuño. En xuño embarcas. Ben, pois que a próxima charla que teñamos sexa in situ, no barco. Sin problema ningún. Dende o barco, para que nos podas ensinar a través da túa cámara Okay. o interior e charlar contigo en faena e dentro do barco. E eu quero propoñerte outra cousa, xa que o Calderetas e o outro te liaron, Sí. de vez en cando publica as cousas que fan eles no barco, porque tamén me parece moi interesante contarlle a xente as distintas funcións que hai nun barco, dentro Nun dun barco. barco,
e que a xente vexa o duro traballo que hai detrás, o traballo que hai detrás dun cociñeiro, o que hai detrás do que está nas caldeiras, o que está os mecánico, os que están a pescar, non? Me parece Pois sí. moi bonito que se poda contar todo eso, e se hai alguén como a ti que ten esa posibilidade de facelo, creo que podería ser unha bonita idea, Pois sí que o vamos a facer, sí. Era algo que tiñamos en mente, pero ahora que lanzas este reto, pois sí que o vamos a facer. E, por suposto, claro que faremos outra charla desde o barco, sin ningún problema. Solo quedar, falamos e listo. De feito, hemos de falar para facer unha sección adicada de cociña en alta mar. Pois sin problema Para ningún. facer receitas e trucos para como facer para cociñar con todo ese desmadre que ten que ser estar nun barco, porque ten que Sin ser barco, problema. ten que ser bonito, E outro día contamos as seccións que ten o programa. Sí. Que debemos levar 5.400. Oiches, é que isto é un brainstorming continuo. Durante cada entrevista xurden ideas. Xurden ideas. Eu digoche que ao final as levo a cabo, Pois perfecto. Pois por min, a miña colaboración tela fixo. Emilio descojonas e risa. No, Pero claro, esa, non dá idea. Que aquí paremos seccións como se fora ala, venga, unha sección nova, veña. Que está moi ben, gústame moito a idea, de verdade. Porque ademais temos a sorte de encontrar a xente como a ti, Dani, que nos permite plantexarnos decir, oye, queremos seguir contando estas cousas, por que non? O sea, sí. temos esta posibilidade e ao final, como medio de comunicación, somos entretemento, e somos transmisores de coñecemento e transmisores de historias, e é o que queremos seguir sendo, non? Sí, sí, eu penso que é unha boa idea e xa che digo, por min tendes toda a colaboración do mundo. E me gusta a idea que tuveches, ademais, moito, De feito, en algunha das seccións que fagamos contigo tens que presentar os compañeiros do barco. Sí, sin problema ningún. Eso está feito, porque ademais préstanse, non teño problema ningún. Sí, é xente animada, así, non hai problema, Pois mira, encántame a idea, ademais encántame ser un pouco ventana para que a familia dos amigos que están traballando contigo aí podan ver de vez en cando tamén as cousas que facedes aí, non? Isto creo que é o bonito da comunicación, o bonito do que facemos cada un de nós, non? Creo que é isto, non? Este poder... Sí, a verdade é que sí, é que dar a conocer cousas que eu agora por isto, non, que polo Instagram que teño, que se ve que son moi desconocidas para a xente, é dicir, é un mundo super desconocido para a xente. Eu teño moi asimilado, non, porque, bueno, viví nunha casa con meu pai, agora traballo eu, pero vexo que a xente o ten super desconocido. Fíxate, por certo, dentro de unha semana cúmplense 4 anos da pandemia, do peche, na que se fixo aquí nesta, fixemos o programa de Comer e Falar Live ao longo de todo o confinamento. A ti tocouche o confinamento estando na mar? A min tocoume un tempo na casa e un tempo no mar. Eu, de feito, foi cando fun po Atlántico. Se fletara un avión, a empresa fletara avións para facer relevos, eu fun po Atlántico por eso. Eu estaba no Índico e fun po Atlántico porque non puden ir po Índico. Entón, nesa época non se respetaba o barco, respetábase, hai que facer relevos porque esa xente ten que vir para a casa e ti tens que ir. E íbase, é dicir, todos colaboramos. Pois queda aí para falar na próxima charla. Perfecto. Veis, estos meses estás por Galicia, igual te liamos antes de ir para alta mar. Cando queiras, aquí estou disponible. Capitán Torteras, un placer terte no Comer e Falar. Grazas de verdade por este ratiño con nós. Igualmente, un placer. Emilio, grazas como sempre por traernos historias como esta, compañeiro. Grazas a ti e moito gusto, Daniel. Encantado. Por certo, creo que vas a preparar outra sección nova tamén, non? Sí, pero como... Sí, ademais falando de eso, de... Bueno, xa falaremos. Bueno, xa iremos vendo. Grazas, rapaces, e grazas tamén a todos vos e a todas vos por estar aí ao outro lado, como sempre, neste Comer e Falar en Si Radio de Galicia. Voltamos a vindeira semana. De momento, hoxe estivemos en alta mar. Grazas a todos a todas. Chao.